Temos unha explotación semi-extensivo que facemos pastoreo case con todos os animales. Novillas e secas case están sempre fora, exceptuando fechas puntuais. E as vacas en produción salen ao pastoreo polo día e pola noite están na cuadra. Este programa unifica todos os cuadernos, todos os datos nun sinxelo, intuitivo e fácil de empregar. Os collares geolocalizan os animales, sabes se salen ou non, se están na finca, se botan fora, danche datos de rumia, de celos, combinan á perfección, son moi útiles, xa foras de marcar cuaderno de pastoreo, porque xa a aplicación dos collares xa vai unido ao cuaderno e xa che marca o día e na finca que estuveron pastoreando. Eu recomendaríalles que o probaran. A legislación vai nos obligar e os tempos obligan a ter cuadernos digitales, non é obligatorio, pero é opcional. Para cumplir a nova normativa é unha ferramenta moi útil.